Ben, os Premios Xerais son unha festa na literatura galega e este ano especialmente foron dunha forza especial as dúas gañadoras. Gustaronme moito, non as coñecía ninguna das dúas, pero é un placer telas escoitado hoxe. Estar na Illa de San Simón, estar hoxe aquí con esta romería ao fondo, é unha confluencia multimedia que creo que dá azos e dá novos aires ás nosas letras, non? Os Premios Xerais son sempre un reforzo de optimismo, que é o que nos fai falta. Sen dúbida, para empezar hai dúas mulleres dunha xeración nova, da xeración nacida nos 70 ou nos arredores, que hoxe foron premiadas. Despois que hoxe, por exemplo, se citou sen ningún prexuízo a Michael Jackson nun tema de literatura galega. É dicir, a literatura galega pode ser unha esponxa, como calquera literatura do sistema mundial, que recolla todo e que todo transforme en país, non? Entón, non ten por que ter complexos, a mí me gusta a música de Neil Young e a podo meter na literatura galega, non? E todo eso pode ser a nosa literatura, non? Ese cosmopolitismo. Hoxe, como digo, se citou a Jackson ou a calquera outra, e iso nos permite falar de uns novos tempos, non? De que a literatura galega xa é moito máis, de todos esos tempos pasados do mundo rural, desa pseudo pureza, que tamén pode ser o noso, pero que non só é o noso, non? Na creatividade non dubido. No futuro a veces hai días que son optimista e días que non son tanto, non? Hoxe son optimista, estou contento aquí, pero paso outras mañás que non son tanto. A creatividade require apoios da xente e dos poderes para que esa creatividade se visualice, que poda traspasar fronteiras e que poda primeiro chegar ao pobo e despois traspasar fronteiras. Entón, con todo esa amalgama xunta de poderes, fanse unha literatura eterna, non? Solo coa creatividade podemos quedar moi contentos, pero pode haber problemas. Entón, eu pediría, o que pedimos todos, que a xente se conciencie de que aquí somos terra de grandes creadores e que necesitamos os apoios que se merece a creación.